Buenas noches, bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es martes 17 de febrero y comenzamos el informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Empezamos haciendo un repaso por todos los entroidos de la provincia que celebraron hoy su día grande. Por otra parte, queda absuelto el camionero acusado por la colisión mortal en San Cibrao. Y además hay 1.300 personas esperando por su petición de asilo por la nueva ley de extranjería. Comenzamos. Xinzo de Limia celebrou o seu día grande co esperado desfile de Entroido. Hoxe as rúas de Xinzo de Limia convertéronse nun espectáculo de disfraces, música e alegría co esperado desfile de Entroido, un dos entroidos máis emblemáticos de Galicia, declarado festa de interese turístico internacional. Dende primeiras horas da tarde, veciños e visitantes abarrotaron avenidas e prazas para seguir o paso de comparsas e carrozas, onde non faltaron disfraces orixinais, charangas e ritmos que animaron cada recuncho do centro urbano. A xornada de hoxe é o punto culminante do programa do Entroido, que se estende durante varias semanas e atrae a miles de persoas cada ano. Aínda que a festa foi a protagonista, a organización tivo que sortear certa tensión. Os tractoristas que bloquean a A52 como protesta contra o acordo europeo con Mercosur criticaron que non se contase con eles para o percorrido alternativo pola Nacional 525, acordado polas autoridades para garantir a celebración do desfile. Aínda así, a programación desenvolveuse con normalidade grazas a un amplo dispositivo de seguridade e control do tráfico. Entre os momentos máis rechamantes, as tradicionais pantallas, figuras icónicas do entroido de Xinzo, non deixaron indiferente a ninguén. Comparsas locais e grupos itinerantes encheron a xornada de cor e ritmo, consolidando a reputación de Xinzo como capital do entroido galego. As bonitas, o oso, a vaca e as abutardas encheron de tradición e diversión o martes de Entroido en Sande. O martes de Entroido volveu encher de cor, tradición e retranca as rúas de Sande, nunha das xornadas máis esperadas do Entroido ourensán. Dende primeiras horas da tarde, veciños e visitantes congregáronse para presenciar a saída dos seus personaxes máis emblemáticos, auténticos protagonistas dunha celebración que conserva intacta a súa esencia rural e popular. Abriron a comitiva as bonitas, cos seus traxes coidados e cheos de detalles, agregando elegancia e alegría ao percorrido mentres saudaban ao público entre risas e complicidade. Pouco despois fixo a súa aparición o oso, un dos momentos máis esperados. Entre carreiras e pequenas persecucións, sementou alboroto polas rúas, espertando berros e gargalladas, especialmente entre os máis pequenos. Tras el chegou a vaca, símbolo festivo que percorreu o pobo repartindo sustos e diversión, mantendo viva esa tradición de xogo e participación directa co público. E pechando o desfile, como non podía ser de outra maneira, foron as abutardas, coa súa presenza rechamante e desenfadada, poñendo o toque final a unha tarde marcada pola música, as coplas improvisadas e o ambiente de convivencia veciñal. O martes de Entroido en Sande non é só unha festa, é identidade, é memoria colectiva e é transmisión de tradición entre xeracións. Señoritas y labardeiros protagonizan el Entroido en Mugares. El Concello de Toén vive con intensidad el Entroido. Dos son las grandes citas de esta celebración en el Concello, siendo una de ellas el Entroido de Mugares. Esta fiesta, declarada de interés turístico provincial y con más de un siglo de historia, se celebra el martes de Entroido y está organizada por Entroido de Mugares Asociación Cultural. En Mugares cuentan con dos figuras típicas que son los labardeiros hombres y las señoritas mujeres. La vestimenta de los labardeiros está compuesta con una camisa blanca con pantalones blancos hasta la rodilla, todo adornado con flores de muchos colores. También llevan medias, botas y en la cintura una faja con un cinturón con campanas. La vestimenta de la señorita es una falda larga blanca y una camisa del mismo color a la que se le cosen las flores muy llamativas. Encima de la camisa llevan un paño muy colorido y collares, zapatos de tacón y un sombrero. A las 12 salieron los lavardeiros desde la iglesia y a las 12:30 comenzó la sesión vermú en el local social. Tras estas actividades tiene lugar la degustación del cocido do Entroido y a las 4 fue la salida de la comparsa con la animación de la charanga Os Chafalleiros. Eiroas volvió a rendirse a una de sus tradiciones más queridas del Entroido con la celebración de la boda da Pita. Humor, crítica y participación vecinal marcaron una jornada que llenó las calles de ambiente festivo. Eiroas volvió a vestirse de fiesta para celebrar su tradicional boda da Pita, uno de los actos más singulares del Entroido en la ciudad. Durante la jornada, vecinos y curiosos acompañaron el divertido cortejo nupcial, protagonizado por una pareja muy especial y, como manda la tradición, cargada de humor, sátira y crítica social. La comitiva recorrió las calles entre música, coplas improvisadas y escenas teatrales que arrancaron risas a cada paso. No faltó el sermón, las pullas a la actualidad y ese toque irreverente que caracteriza a esta celebración popular. El momento culminante llegó con el enlace y la posterior fiesta, donde la ironía y la participación vecinal volvieron a ser los grandes protagonistas. La boda da Pita de Eiroas demuestra un año más que el entroido es mucho más que disfraces. Es comunidad, es tradición viva y es una forma única de entender la fiesta. Os folións, o charreiro, a morte e o boi animan o martes de Entroido en A Veiga. O martes de Entroido na Veiga vívese con toda a forza das súas tradicións máis auténticas, onde os folións e os personaxes do Entroido cobran protagonismo dende primeira hora da mañá. Os veciños percorren as rúas do municipio con comparsas que representan a figuras emblemáticas como o charreiro, a morte e o boi, acompañados por músicos e gaitas que marcan o ritmo da festa. O charreiro, ca súa vestimenta característica e aire burlón, percorre o pobo repartindo bromas e animando a todos os presentes. A morte simboliza a figura do máis alá, acompañada de dramatización e rituais que combinan teatro e humor negro, mentres que o boi, co seu característico disfraz e a súa máscara, provoca carreiras, sustos e risas entre os veciños. As comparsas completan o cortexo, mostrando coreografías, coplas satíricas e escenas improvisadas que critican a actualidade con retranca e picardía. Tralo percorrido polas rúas, a xornada culmina coa festa da Soá, un momento de convivencia e alegría no que todos os participantes se reúnen para celebrar, compartir comida e bebida e poñer o broche final a un martes de entroido cargado de tradición, música e participación veciñal. Covelo celebrou o seu martes de Entroido ca presenza do rei do Entroido e os seus personaxes tradicionais, entre eles os felos, os xenerais e os mouros, nun desfile cheo de música, coplas satíricas e diversión comunitaria. O martes de Entroido en Covelo é a xornada central da festa, marcada pola tradición, o humor e o espírito comunitario que caracteriza este entroido rural. Durante o día, os veciños celebran a chegada do rei do Entroido, figura principal da festividade, que encarna a autoridade simbólica do Entroido e preside todos os actos xunto á súa corte. O cortexo de personaxes percorre as rúas do municipio, encabezado polos felos, coñecidos polas súas máscaras e traxes coloridos, que combinan misterio e travesura, e os xenerais, que lideran as comparsas con imponencia e teatralidade. Tamén participan os mouros, que representan o humor, a crítica e a sátira social, provocando carreiras e bromas entre os veciños. Cada grupo interpreta coplas e escenas improvisadas, facendo chisca delas á actualidade local e fomentando a interacción co público. A xornada culmina coa entrega simbólica da autoridade ao rei do Entroido, quen dirixe o gran desfile e coordina os bailes, xogos e bromas finais. As Teixugueiras, no municipio de Cartelle, volveu vivir un dos seus momentos máis esperados do Entroido, coa celebración da tradicional Carreira do Meco. A Carreira do Meco de As Teixugueiras volveu encher de emoción a tradición as rúas desta localidade do municipio de Cartelle durante o martes de Entroido. Trátase dun dos momentos máis esperados do Entroido na zona, unha cita que combina simbolismo, diversión e unha forte implicación. Ao longo do percorrido, o Meco convértese no gran protagonista desatando as carreiras. Veciños e visitantes seguen a comitiva mentres se suceden as bromas, a música tradicional e ese ambiente de retranca. A participación interxeracional é clave, maiores que manteñen viva a tradición e mozas que asumen como parte da súa identidade. A Carreira do Meco non é só un acto festivo, senón unha expresión cultural que reafirma o arraigamento do entroido en as Teixugueiras. Unha celebración que cada ano demostra que en Cartelle a tradición segue correndo con forza. Tamén Manzaneda viviu o seu día grande co gran fulión. O martes de Entroido en Manzaneda volveu encher o municipio de tradición, humor e cor coa celebración do esperado Gran Fulión, un dos momentos máis emblemáticos deste entroido. Dende primeiras horas, veciños e visitantes congregáronse nas rúas para presenciar como as comparsas e grupos de veciños desfilan mostrando a súa creatividade, con traxes elaborados, música e coplas satíricas. As máscaras son as pezas fundamentais do entroido, desfilan cos seus traxes característicos combinando enxeño e tradición. Entre elas destacan os mecos, figuras que percorren o pobo cos seus cencerros, xerando risas e pequenas persecucións. E as bonitas, que achegan elegancia e humor ao cortexo cos seus traxes e xestos teatrais. Cada personaxe cumpre un papel na festa, interactuando co público e mantendo viva unha tradición que se transmite de xeración en xeración. O Gran Fulión é o punto culminante do día, unha concentración masiva de comparsas, máscaras e veciños que percorren o municipio entre música, bromas e bailes, celebrando a identidade e a memoria colectiva do Entroido. A xornada complétase con xogos populares, repartición de doces típicos e momentos de convivencia que converten o martes de Entroido en Manzaneda nunha auténtica explosión de cultura, alegría e tradición rural. Os cativos tomaron maceda na baixada da Mareliña. Contra vento e marea, centos de veciños xuntáronse ao pé do castelo de Maceda para acompañar a canteira do seu entroido. A Baixada da Mareliña, organizada pola AMPA do CEIP de Maceda, é a cita na que os máis novos do municipio se fan coa vila para demostrar que o futuro vén pisando forte. Cara ás 6 da tarde a chuvia e o vento facían forza, pero a vontade dos presentes era máis forte aínda. Co encendido dos primeiros fachós no alto do castelo anunciouse o comezo da baixada. Entre lume, a Mareliña fixo acto de presenza cargando contra os asistentes, que facían o posible para non acabar no chan. Á beira do castelo tamén se atoparon varios carros, que ao igual que o pasado sábado, baixaron polo medio de Maceda. Montados neles ían unha morea de cativos que semellaban desfrutar do protagonismo do momento, polo menos case todos. A amarela, ou amareliña neste caso, non se pode entender tampouco sen a fariña, que tamén fixo acto de presenza manchando a moitos, se non a todos os veciños. Unha das cousas que máis lle gusta a estes cativos é o son das chocas. Cun movemento idéntico ao dos felos, pés clavados no chan e movendo as cadeiras, os pequenos facíanas sonar ao unísono. Os cativos tamén puideron disfrutar dunha sesión de troula na que eles foron os protagonistas por conta de Dornan DJ, que se encargou de mover os esqueletos dos incansables pequenos que forman a canteira Maceda. Absuelto el camionero acusado por la colisión mortal en San Cibrao. La sentencia descarta que se produjese por una velocidad inadecuada o por falta de atención. Outro no, o chaval, mira, pois. El juzgado de lo penal número 2 ha absuelto a José Ramón FM, el conductor del camión articulado, que el 9 de febrero de 2023 protagonizó un grave accidente en la O525 a la altura de San Cibrao das Viñas. El siniestro, en el que el tráiler invadió el carril contrario, se salvó con el fallecimiento del conductor de una furgoneta y con un agente de la Guardia Civil en estado muy grave. Tras el accidente, el conductor dio negativo tanto en las pruebas de alcohol como de drogas. Descartado el consumo de sustancias, las acusaciones centraron su tesis en tres factores: velocidad inadecuada, falta de atención a la conducción y exceso de carga. Sin embargo, la sentencia desmonta uno a uno estos argumentos. Respecto a la primera cuestión, la jueza señala que en el momento del accidente el tacógrafo marcaba que el camionero circulaba a 85 kilómetros por hora, 5 por encima de la máxima de este vía para este tipo de vehículo. Sin embargo, admite un margen de tolerancia de 6 kilómetros por hora, Por lo que en el extremo menor la velocidad sería de 79 km por hora, dentro de la permitida. Además, el fallo descarta también la hipótesis de que la velocidad no era adecuada. Los peritos de la defensa plantearon en el juicio la tesis de que el conductor percibió el efecto tijera. La cabina y el remolque pierden la alineación, por lo que intentó reaccionar levantando el pie del acelerador para acto seguido frenar, no de manera brusca, aunque estas maniobras no le permitieron controlar el vehículo. Por todo ello, la jueza le absuelve de responsabilidad penal en el accidente. Ahora tocará el turno de la vía civil. Más de 1.300 peticiones de asilo en 2025 en Ourense están pendientes de los cambios en extranjería. La anunciada reforma del Reglamento de Extranjería que pretende llevar a cabo el gobierno de Pedro Sánchez ha sacudido los despachos de abogados en toda la provincia, generando un aluvión de consultas y nerviosismo entre la población inmigrante. Esta medida afectará principalmente a dos colectivos: las personas extranjeras en situación irregular que viven en España y a los que han pedido protección internacional. Esta última está prevista para aquellos que no pueden regresar a su país de origen porque su vida, libertad o seguridad corren peligro. En España, apenas el 18,5%, dato correspondiente a 2024, culminó con éxito, dejando un escenario poco esperanzador para los solicitantes. Sin embargo, con la nueva medida se abre un horizonte de esperanza para ellos, ya que pueden acogerse los que hayan cursado una petición de asilo antes del 31 de diciembre de 2025, aunque esté pendiente de resolución o haya sido denegada, y siempre y cuando no cuenten con antecedentes penales. En el caso concreto de Ourense, solo en 2025 se presentaron 1.302 solicitudes de protección internacional, aunque la cifra de personas beneficiadas por esta medida podría ser mayor si tenemos en cuenta las peticiones de años anteriores. Solo en el último lustro, en la provincia se registraron 5.487 peticiones de asilo. Según los datos del Ministerio del Interior, las estadísticas reflejan que los ciudadanos que lideran las peticiones de asilo provienen de Venezuela y Colombia. La borrasca Pedro llegará este miércoles con lluvias intensas tras la tregua del Entroido. La borrasca Pedro marcará el tiempo en Ourense durante las próximas jornadas, con cielos cubiertos y precipitaciones persistentes en la zona del Miño. En la capital, 135 metros de altitud, la probabilidad de lluvia alcanzará el 100% a lo largo del miércoles, en una jornada plenamente invernal que dejará acumulaciones destacadas y ambiente húmedo durante buena parte del día. Las temperaturas descenderán respecto a este martes, pasando de los 18 grados de máxima y 11 de mínima a valores en torno a los 15 de máxima y 8 de mínima. El viento soplará del oeste con rachas que podrían alcanzar los 30 kilómetros por hora, reforzando la sensación térmica de frío. Además, la cota de nieve en la provincia bajará progresivamente desde los 1.700 metros hasta situarse en torno a los 1.000, lo que podría dejar nevadas en zonas de mayor altitud. La inestabilidad continuará el jueves con intervalos nubosos y precipitaciones más débiles, antes de una posible mejoría de cara al fin de semana, cuando las temperaturas máximas podrían superar de nuevo los 20 grados si se confirma la entrada de altas presiones. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.